tal, señoras y señores? Son as 6:20 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Ademais, un día moi especial porque estamos a venres. Venres 8 de setembro. Media Galicia está en festas. Pero os que están na casa están connosco. No A Voltas co Prato. Claro que sí, señoras e señores. Se ainda non nos seguiden nas redes sociais, mal asunto. Arroba A Voltas co Prato. Aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. E hoxe con dúas persoas espectaculares. Que pasen, por favor, Xoanqui Ameixeiras e Merchi Rodal. Un aplauso para eles. Bueno, pedazo venres, ¿eh? Pedazo venres, nós estamos aquí. Hai xente na casa que non está de festa, está vendo A Voltas co Prato, moi ben, pero hai moita xente de festa. Moita. Hoxe, mañán é pasado en Galicia. Media Galicia está de Media festa. Media Galicia. Desde que se levanta, desde que se acosta. Bueno, non fai falta que sexa hoxe, ¿eh? Xa. Hoxe faime bastante ilusión estar con vos dous, porque creo que sodes das persoas da cociña que máis anos levades na televisión. Ai, sí. Pode ser, eh? Eso faime vello, non? Que estaba pensando eu. Un pouco sí, pero bueno, conservades-vos ben. Sí, están bastante ben, están bastante ben. Bueno, sí. Queredes cociñar? Bueno, sí, para claro. Eso digo, sí. Apetece-vos, sí. Pois, señoras e señores, imos cociñar a ver que nos trae Carmen de Medela, un aplauso para ela. Son Carmen, son da Medela, do Ayuntamiento de Valja, e teño moitas peras na horta. Entón, para aproveitar, vou facer un biscocho de peras. Primeiro bato o xovo e boto o iogur. Despois, co vasiño do iogur, uso para botar todo o resto de ingredientes que lle fai falta. Farinha, azúcar, aceite e levadura. É como un biscocho de iogur, pero añado unhas peras trituradas. A ver se me dades alguna idea para facer outras cousas, que teño moitas peras na horta. Un bico para todos. Ahí está, qué grande, Carmen da Medela, que nos propón peras, peras. Pero fixádevos vos qué bonito é, qué ben traído, porque Xoanqui é de Pontedeume. Centroña, máis ben, Pontedeume, pero Centroña, sí, parroquia de Centroña. E que pasa hoxe en Pontedeume? Pois, a festa das peras. É a festa das peras, en Pontedeume. A donde vou eu, cando salga de aquí? O xa, vas marchar daqui e vas ir para a festa? Collo o bispino e xa, tío. Arranco, toda a familia, sí, sí. Faime moita gracia como lle chamades a praia que tedes en Centroña. En Centroña. Como se chama a praia? Normativo, nome normativo. Normativo é O Cerrulo, que é un nome moi bonito. Moi bonito. Pero o nome que lle teñen ali é moito mellor. Moito mellor. Ademais, cuidado, eh? A prensa nacional, incluso. Como lle chama? Jajuai. Jajuai. Con dúas jotas. Jajuai. Non Jajuai, non. No, no. Jajuai. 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 Porque sei que ten as augas turquesas como as augas de Jajuai. Unha pasada. Eu as castañas non vou ao monte, vou á praia. A Jajuai. A Jajuai. A onde vas polas castañas? A Jajuai. Jajuai. Vale, a ver, que ides facer? Peras, que nos pide Carmen peras. Que vas facer ti? Ok, bueno, superar o que acaba de explicar ahora mismo Carmen e tela, é garantía que... Pero vou facer un chunde, vou intentar sorprender. Algo salgado. É como unha acompañamiento, sí. Porque vale tanto para, sobre todo para carnes grasas e demais, e despois tamén para o queixo de cabra. Oh. Non avanzo máis, non quedo sin para, non digo nada máis. Pero vai ser carne, teu. Vai ser carne, con unhas carrilleiras de porco. Faceiras de porco, un galego. Faceiras de porco, que ademais non as vou facer guisadas, normalmente fanse guisadas, sí. Con viño tinto, tal, me decía, vou facer a prancha. Ajá. Veremos a ver que é o que pasa. Eu creo que non se atreve Xoán que a facer biscoito porque está diante del a raíña das tortas. Sí. Merchi Rodal, que, atención Galicia, vai facer unha torta, sí ou non? Vou facer unha torta, pero combinando doce con salgado. Oh. Vai levar queixo de cabra, vai levar noces, mel e moita pera tamén. Señoras e señores, novidade no A Voltas co Prato, eh? Merchi vai meter salgado na súa torta, no seu biscoito. Veremos saberás que rico, para unha sobremesa, bueno, pois... para unha merenda, riquísimo. Cociñamos, señoras e señores, peras no A Voltas co Prato, quedamos con Merchi Rodal. Veña, imos aló. Chao, Xoanqui. Adiós. Para a base, imos facer unha masa quebrada, pero vale. Non vai levar azúcar. Crevada. A ver se che sale. No, isto xa o vivín, isto xa o vivín. Crevada? Crevada. Crevada, xa aí. Listo, unha vez. Moi ben. Veña. Fariña? Manteiga canto, fría, manteiga 220 de manteiga, 170 de manteiga ben fría. Espera, 220 de fariña será. Sí, que dices? Dixaches 220 de manteiga e 170 de manteiga. Non, é ao revés. Non pasa nada porque está no xente. Está todo escrito, despois subímolo. Está no xente aí escrito aí embaixo, así que o pode ver. Entón, 220 de fariña, 170 de manteiga. Manteiga fría en anaquiños, así. Vale, ben, que rico. Normalmente, as masas crevadas levan azucre, porque son para facer doces. Oxe, como vamos a combinar ese doce con salgado, non lle poñemos azucre, poñemos un chisquiño de sal. Sal?
Que vai ser salgada, pero vai levar sal, a maiores. Porque le é de queixo. E tamén dimos poñer queixo crema, uns 100 gramos, dentro da masa tamén. Vai estar riquísimo iso. Vai a ir queixo dentro da masa e despois vai a ir un anaco de queixo no recheo. Pois que somos cheese lovers, amantes do queixo como a min, isto vai ser unha auténtica maravilla. E agora facemos esa especie de areas, mesturando coa man, a fariña, coa manteiga e co queixo crema. A xente que sexa moi asidua ou a voltas co prato xa sabe como vai máis ou menos esta masa porque fixemos moitas veces, non? Claro. Está moi ben recordal, está moi ben recordal, é moi, moi ben. Este ten moitos matices, o sea, se poñemos azucre sería para un doce, se poñemos este pouquiño de sal e queixo como hoxe para unha versión un pouco salgada. É unha masa moi sinxela de facer na casa e según o toquiño que lle des o matiz, pois sirve para unhas cousas ou para outras. Porque entendo que despois o doce vai ser o traballo da pera, non? Sí. A pera vai ser encargada de darlle ese punto doce a... E o mel tamén. E o mel tamén que vai levar, moi ben, moi ben. Mira, agora necesito a túa inestimable axuda. Depende. Para que despois probes un anaco. De que? De sal. Se queres probar un anaco, axúdame e bótame. Aí, nese cacharriño pequeno... Neste cacharro? No que hai moi poquinho eso, cheira, a ver se sabes o que é. Isto é vinagre? Eso é vinagre, maza. Isto é vinagre, queres que eu bote? Un poquinho de vinagre. Canto? Así, 10 mililitros, exacto. Así, son 10 mililitros mallados, mallados, mallados. Bueno, por certo, a xente da casa que nos chame, 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato, chamade, non sei, que queremos saber se cociñades coas peras. Porque hai tantas pereiras en Galicia que ten que haber peras, non sei se este ano foi bo ano ou non, pero bueno, chamade ao programa e recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra, como sempre, cociñando e repartindo cartos no Voltas co Prato. Vamos deixar aquí a Merchi, vale, mentras... Listo, isto xa está. E imos con Don Xonqui a Meixeiras. Iepa! Aquí liou con un allo. Ti te metes ganas de festa hoxe, eh? Eu agora mesmo iba contigo á festa das peras, eh? Vente, eu amarro atrás en popa e tira por para diante, eh? Non é que me fallo. A ver, contame, Xoanqui, como vai o chutney? Sí, mira, o chutney é unha receita... Non podese considerar unha salsa, porque sí que é certo que o podes facer ti. Podes facer máis salsa ou con tropezós, eu, por exemplo, a pera. Claro, entón xa non deixa de ser, máis ben un acompañamiento. Vale. E como dicía antes, para carnes grasas e todo eso, por eso as facianes na caza, o chutney, tamén pégalle moito. Eu creo que incluso comiches alguna vez nun restaurante cando te aparece eso, porque é algo moi común. Son destas receitas que veñen da India e son receitas que se fixeron universales. E que ten de especial? Que leva? Mira, todo chutney ten que levar unha froito ou unha verdura. Ah, vale. Non? Entón, leva. Entón, claro, neste caso vai con un rustrido de cebola. Tens aquí a cebola xa. Vale, no cazo, ten aquí a cebola no cazo. A cebola, que isto, a ver que pasa. E aí, agora colle calor. Sí, vai collendo calor, vale. Vai collendo calor, non nos vamos a agobiar, eh. Non nos vamos a agobiar. E despois, o resto dos ingredientes... Empezamos con rustrido, que é importante. Con rustrido, sí. Normalmente son levar casi todos, eh, un rustrido con unha cebola. Despois, a partir dai, é que... Chutney pode ser de peras, pero pode ser de melón, pode ser de cabaza, pode ser de cenoria, pode ser de infinidad de cousas, non? Pero o xeito, máis ou menos igual, é moi importante que leve un ácido, que é o vinagre, e un azul. Entón, vinagre e azucre, eso levan todos. Entón, a cebola que vai levar a maiores? A cebola vai levar allo, xenxibre, un chisquiño de xenxibre, e despois, xa comeza, e ves, e despois vamos a traballar cos ingredientes, coas especias que normalmente nos gustan. Neste caso, eu colli un pouquinho, un chisquiño de cúrcuma. Vale. Un chisquiño de tomiño e un chospiño de comiño tamén. Ah. Pero, oye, que pode ser... É porque teño aceite de romeu, entón xa aromatizo tamén con un pouquinho de aceite de romeu. Vale, pero sí que é importante neste caso no chutney que leve diferentes aromáticos, non? Diferentes aromáticos, é moi... Xa sabes, os indios... A ver, repitemos, para que o sepa... Eso é cúrcuma, tomiño... Tomiño... E comiño. Vale, cúrcuma, tomiño e comiño. Sal, un chisquiño de pimenta negra, e despois podes incorporar guindilla, se queres. Eu non vou incorporar, pero de verdad que dalle un toque moi rico. Podemos meter ese pouquinho de guindilla, ese picantino, non? Efectivamente, podemos meter anís. Sabes, anís estrelado. Podemos meter noz moscada. Podes meter o que queiras. Prácticamente o que queiras. E que de verdad, non hai unha receita pechada. É tan chula
Porque isto embotas despois e ti date conta que estamos traballando con vinagres, con azucres, con... todo isto son conservantes, con sal. Sabes que? E aguantan na nevera moito tempo. Sabes que? Os bocatas. Traballa, que vou chamar a Carmen. Vale, veña, dalle caña. É que me leas. A culpa é miña, a culpa é miña. No, no, é miña. Bueno, pues chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe, así que chamamos cun fortísimo aplauso a Carmen Damedela. Un aplauso para ela. Hola, Carmen, ¿qué tal? Hola. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Un poco nervioso. Bueno, pero eso é normal. Eso é normal, que este nervioso é normal. Pero creo que, en realidad, os nervios teñenos que ter eles. ¿Eh? Teñenos que ter eles. Son os que están a cociñar. Claro. Son as que están pasando mal trajo aquí, ¿eh? Non és ti. Ti, ao final, claro, traes a receita e xa está. Vale. Van a ver logo, a ver. Bueno, gusta a pera, non? Sí, gusta as peras. Sí, sí. Tens pereiras ou...? Teño, teño. Ai. É marma sanseiras. Oh, e tarma ceiras tamén. Escoita, pois... E xejeiros, ai, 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 ai. Ai, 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 ai. E non terás de sobra para min? Si, home. Hai de sobras. É que non sei como vai este ano, pero ou algún frutais moi cargados, eh? Si, pero tamén caen moitas no chan estropeadas. Claro. Pois veña, vamos ver que é o que está facendo coas peras Merchi Rodal. Vale. Vente comigo, Carmen. A ver, Merchi. Hola, Carmen. Merchi vai facer poquela. Unha cousa bastante novidosa, vale? Que é que vai facer unha torta e vai levar tamén salgados. E vai ser unha torta doce salgada. Sí. Fago moitas veces o biscoito que propuso Carmen. Xa, pero xusto xe non. Pero xusto xe non. Vale. Vale. Pero estou... Porque igual lle gusta a Carmen e despois o fai moitas veces na casa. Vale, pois contalle como vai. Mira, a masa xa teño preparada. Unha masa crebada, que leva manteiga, pero leva tamén un pouquinho de queixo. Isto, agora estou co recheo, que vai a ser queixo de cabra, leva tamén unhas pouquinhas noces, 20 gramos, nada máis, un pouquinho de azúcar moreno, e vou aromatizar. Aromatizar, eh? Oxe, por primeira vez. Por primeira vez no programa vas aromatizar. Con noz moscada e canela. Vale. E tamén cun pouquinho de mel. E despois, combinado coa pera, eso vai a ser o recheo todo desta torta. Claro, que a súa idea é que sexa unha receita un pouco salgada, pero que o punto doce lle dea o mel máis a pera, non? Sí, sí. Vai ser ese puntillo doce. Que te parece que tens que dicir, Carmen? Diferente, así, un primeiro prato, unha cena, unha merenda... Queres que poda estar bo? Eu creo que sí, porque ela fai nos vea. Ah! Ah, porque xa a coñeces. Sí. Xa sabes como vai o negocio. Non, conoce o de haber aquí, eh? Claro, claro, pero sabes como vai o negocio dela, que ela traballa ben, eh? Traballa. Pois veño, vamos deixar aquí a nosa querida Merchi traballando e marchamos con o noso querido Xoanqui. Veño, imos alú. Vamos ver a Xoanqui, tamén anda pelando nas peras. Hola. Además, ele é de Pontevedra. Que tal? De peras controla. Liado que as periñas. Moi ben. Oxe toda de peras. Oxe de peras. Contalle como vai a historia, Xoanqui, porque ti vas facer... Vou facer un chundi, sí. É unha salsa moi polivalente. Sí que é certo de que é unha salsa que pode sorprender, porque leva... Pero xa verás, eh? Díxelle, porque leva calón. Calón, por si acaso. Calón, por si acaso. Non dixo. Espera. Vale, polo de pronto, vai así. Mira, ahora botamos un chisquiño de cúrcuma, porque ahora é cando comenzamos a aromatizar un pouquinho todo. Ai, vale, pois ahora botellos aromáticos que lle quero dar a chegar a Carmen, a ver. A ver como lle cheira. É un chisquiño de comiño. Aí está. Que tamén é moi indio, moi rico. Moi ben. Vale, pimenta e sal que xa lle botei, eh? Xa ao principio de todo xa lle botei a sal. Bueno, Carmen, agora vai dar voltiñas. Vai dar voltiñas e agora, Carmen, ti... Ahora comeza. Ulei, mete aí o nariz, a ver que che pones. A ver que pasa. Que tal, vai ben, non? Ben, ben. Gústame. Vai collendo o cor aquí, sí, señor. Ahora non metas o fociño, porque agora voulle meter... Un chisco de vinagre. Vale. Non é o momento. Non é o momento. Carmen, un chisco abondo, a mellor 4 culleradas ou así. Mira, o curioso da receita de Xoanqui é que ele... O seu vai ser un acompañamento para unhas faceiras de porco, unhas carrilleras, que coñecemos en castelán como unhas carrilleras. Que che parece que lle vai a botar esta salsa... E azúcar. A carne por riba? Bueno, a mí o que me chama a atención do azúcar. A que lle botou o azúcar? Por que? Xa verás, por iso, unha das características é que é unha salsa agridulce. Entón, o agridulce ten que levar sí ou sí
porque levo o vinagre. Levo o vinagre, como o azúcar, que é o que fai o flor. Hai xente, se pode cambiar, un poquinho de mel tamén, ou combinar. Bueno. Pois, vale. Carmen, chegou un momento no que me tens que dicir cal das dúas receitas crees ti, pois, ou que che pode gustar máis, ou que te pode sorprender máis. Non sei, teño que probalas para saber a ver a calva vai sorprender mellor. Moi prudente, gustoume, eh? Moi prudente, moi real. Porque este xaolín, pero aquela non. Aquela de momento nada. Bueno, pois eu vou te mandar a cadeira dos sufridores e despois chámate, vale? Vale, venga. Un aplauso para Carmen da Medela, en Valga, que está connosco, unha volta esco prato. Tenho que ir para aquí. Aí estamos vendo esas dúas maravillosas receitas, eh? Como van collendo forma, como van collendo xa cariño, ese chup-chup. Veremos a ver quen cociña as mellores peras, eh? Atención, imos a Pontedeume. Mercedes, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, ti tens que ser mestra das peras, aí. Sobre todo eso, además aquí hai moita variedade delas. Por eso, digo, cantas variedades tedes aí, sabe Dios? Oye, a ver, antiguamente non había máis, había as peras de cá, había as urracas, había moita máis variedade que agora. Oi, claro. E, bueno, na festa, digo eu que na festa, fundamentalmente, o que facedes é comer pera, entendo. Comemos de todo. vale. Pero, bueno, peras tamén, entendo. Sí, e, de feito, mañá é o concurso da froita. Ai, que rico, concurso da froita, que rico. Sí. Oiches, Mercedes, é unha pregunta que che quero facer eu. Que che parecen as receitas que están facendo hoxe os cociñeiros? Porque Merche sí que está facendo unha torta agridoce, que pode ser un pouco máis tradicional, pero está facendo un chutney aquí Xoanqui, que é daí, ademais, de Pontedeume, que me chama a mí moito a atención porque vai levar a pera. Non sei que che parece a ti. Pois non sei, pero xa te dixo máis veces que a min o doce e o salgado xunto gustame moito. Ah, pero esperemos a ver. Eso tamén habría que probar o outro, eh? Tampouco claro. Non sei. Claro. Bueno, veremos que ao que pasa, o que podes facer é vir un día ao programa e xa probas. Sabes que non hai problema ningún. Cando que irades, aí estou. Por nós, encantadísimos, Mercedes. Un bico moi grande. Vale, venga, outro para vosotros. Gracias por chamar. Pasadeo ben. Chao. Gracias, chao. Vamos con Merche, que creo que está traballando na masa. Estás tirando, sí, Merche, sí. Rodal. Deixei na repousar media horiña. Sí, media horiña na túa cabeza. Sí. Vale. Fixemos máis a televisión. Porque leva moita repousou media hora. Porque leva moita manteiga, senón vale. É moi difícil de traballar. De todas formas, con pouquiño se ves que se pega ou así, un pouquiño de fariña, estiras. Vale, que guai. Vale, claro, pero quero dicir, pégase menos que outras masas, non? Unha vez que a deixes repousar ou non? Depende do que a deixes repousar, leva moita manteiga. Ah, se non a deixes repousar, entonces síguese pegando. Sí, mira, un truquiño é poñerlle un papel por baixo. Costa máis estirar, pero non se che pega. Non se che pega. Eu creo que eso xa fixeches algunha vez, sí. Eh? Sí, porque aquí hai que... De poñer un papel de forno por debaixo, sí. Sí, e agora estiramos a redondiña. E atención, porque aquí temos xa o recheo de Merche Rodal. Aquí diante estamos vendo o recheo de Merche Rodal e ten un aspecto maravilloso. Non sei, bonito. Non sei como cheirará. Pode cheirálo? Sí, claro. Isto é queixo de cabra, ver, con noces, mel e un pouquinho de azúcar moreno. Isto vai estar boísimo. E despois vai a ir a pera, claro. Vai estar moi rico. E despois vai levar a pera tamén. Poñemos a veña, mira. Que maravilla. Bueno, pues vamos a deixar... Temos estirado, bonito, redondo. Sí. Vale, poñemos o recheo. Bueno, pues deixámoste aí botando o recheo e vamos a contar a Galicia 4 ou 5 cousiñas, vale? Parece-che ben? Moi ben. Vale, pues eu encantadísimo. Vamos a contar a Galicia 4 ou 5 cousiñas sobre a pera, porque urraca, rabuda, tardía moi grande. En Galicia temos castes moi antiguas do froito da pereira, que agora se conservan tamén no Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo. Cousa importante, porque desta maneira sabemos que estas sementes non se van perder, aínda que pasen 1000 anos. Mentres, seguide coidando das vosas pereiras, que en moitos casos tamén son marcos naturais nas vosas veigas, ademais de fonte inesgotable de alegría para os máis larpeiros. Galicia é potencia froiteira e por iso celebramos moitas festas na súa honra, como pasa estes días en Pontedeume, coa Festa das Peras. Mañán será o Día da Froita e ali podes descubrir maravillas que, se pintan ben, saben mellor. Ide á festa ou cociñade ou, eu que sei, facede as dúas cousas que hoxe é venres. E lembrade que sempre nos podedes atopar en donde? En @voltascoprato, onde están penduradas todas as receitas. Vamos poñer tamén a de Xoanqui Meixeres, que está hoxe aquí connosco. Vamos con el. Faceiras de porco, Xoanqui. Faceiras de porco. As frochas son unhas a pancha. Ai, o Quim Barreiros. Ah, bueno, o Quim Barreiros.
Ai, é por isto ir. Mas nota que é Vénus, que está a gente em Pontedeme em festa. Está a gente em festa em Pontedeme, claro. Vem à festa em Pontedeme. A ver, Joan, que faceiras de porco estás aqui. Faceiras de porco. Oye, as abrimos a mitade, mira. Ah. Sabes por qué? Por, bueno, as comillas son un ave. Ah, así, pero así a prancha. Eu a prancha sí. Nunca. A prancha? Sí. Comillas a prancha. Sí. Sí, bueno, eu son que son un espectáculo. Son un namorado da carne. Entendes? Merche. Merche acaba de alucinar porque quedou plan. A prancha! A prancha! A ver, comen guisadas así con viño tinto, sí, pero a prancha non as provei nunca. Porque é habitual. Claro. Sí, sí. Están riquísimos, eh? Vale. Están probarei. Están moi ricas, eh? Entón, As abrimos, sabes por que as abrimos? Por que? Porque a primeira vez que o fixen, puxen a faceira así enteira na prancha, e claro, produces unha evaporación por interior dentro da faceira e fixen, e convirtes unha pelota, claro. Literalmente. Sí. Ah, por esas cortas para que... Por esas cortallas. E ainda así seguro claro. Que reducen tamaño. Reducen e hinchan un pouquinho. Hinchan un pouquinho, claro. Isto... Que tal, como ves? Isto recende, unha maravilla. Oh, pero abre máis ventas co vinagre. Sí, sí, pero... Está bueno. Muy bien. Sí. Oh. Mira. Bueno, pois pues agora está cocendo o tempo que queira a froita. É dicir, como unha pera está en media hora, está ali. Ahora baixamos un moito, porque ten que ir despacinho, eh? Entón, ese é o que vai levar pera da tua receita? Sí. O que é o chutney? Sí, sí. Vale, a salsa. Non, esa salsa. Non? Non é salsa, é un acompañamiento, porque se o ves, é que non me gusta salsa. Vale, pero como se chama? Chutney de pera. Vale, pois pregunta de concurso. Como se chama a salsa que prepara o Xixuanqui? Chutney de pera. Chutney. Chutney de pera. De pera. 664-483-419. Chamade a voltas co prato. 50 euros en xogo. Merchi, media volta, Merchi, media volta, media volta. Tira, tira para mí. Oh, está Serena. Mima, aí vai. Mima. Sí, ai, como estás, Dios mío, querido. Primeira vez da miña vida, vale. Mima, sí, vale. Que sei, o baile, de verdade. Ti baila eu cociño, mira. Vale. Masa estirada, o recheo co queixo, coas noces, co mel posto, e agora a pera. A pera por riba. Ola, que chula, además cortada sin láminas queda moi bonita. Claro, isto é xa adornando, sabes, quedando bonito, porque isto vais a ver. Qué guay. Ah, vale. Creo que estou empezando a entender como vai ser. A ver. Claro, ti vas deixar eso por riba, que vai ser como a tapa. A pera vai ser a tapa. Sí. E despois ela vai cerrar os laterais. Mira que sí? Como sabes, wow. Mira como sabes. Como aprenden este programa. De verdade. Leva como 4 peras. Maduriñas, máis ricas. Pero podes usar a variedade que che guste, vale? Isto aquí hai sí, porque a pera, conferencia. A pera é unha froita bastante curiosa, porque hai xente, pas tamén ca mazá, pasa co pexego e demais, que hai xente que lle gusta moi verde. Sí? Incluso co plátano moi, pasa moi, iso. Moi verde. Sí? Ves como iba a cerrar así, xa sabía eu. Pechamos así. Xa sabía eu. E temos un ovo aí, ben... Mira, ti estás pechando e Xoan que está xa pranchando as súas faceiras aí na tixola. Que aspecto, que rico vai estar eso, eh? Que rico vai estar. E vai estar moi ben, ademais, señoras e señores, por qué? Porque temos un primeiro prato ou un segundo prato é unha sobremesa. Sí. Unha sobremesa que, ademais, dixo-me Merche antes que podía ser un primeiro prato. Sí. Tua sobremesa podría ser un primeiro prato, deixo aquí un segundo, ou de sobremesa. Bueno, e agora bueno. Pintamos con ovo bueno. Estos laterales, así. Mira, a festa da pera será en Pontedeume, pero a festa que temos aquí montada... Diariamente. En honra a pera... Eso, bueno, o ano que ven, eu creo que o ano que ven, señor alcalde ou alcaldesa, temos que dar o pregón, eh? Temos Bernardo, que dar o pregón. Como se chama? Bernardo. O pregón, bueno, claro. Bernardo, o pregón. De Centroño tamén. De Centroña. A ver, Eva de Narón, que tal? Boa tarde. Eva? Hola, boas tardes. Ah, estás aí. Como estás? Estou. Moi ben. Moi ben. Vendo o programa, que me encanta. Moi ben, moi. Por moitísimas gracias, de verdade, Eva. Non che queda moi loxe tampouco Pontedeume a ti, eh? A min non, estou cerquiña. Vas ir á festa ou non? Non creo. vale. Pero bueno, entendo que a pera sí que che gusta. Sí, me gusta moito. Ai, que guai, eh? Que ben, me gusta cruda, me gusta en compota, me gusta en Macedonia, me gusta... Me encanta a pera. Moi ben. Oi, Eva, e as receitas que están facendo, que che parecen? Pois me gusta moito o que está facendo... Ai, non me sale. Xoanqui, Merchi. Merchi.
Merci, ten moi bo aspecto. Ten moi bo aspecto. A verdade é que me sí. Me gusta, sí. Vou ao forno. Vas ao forno. Vou ao forno. Vale, Merci, marcha ao fondo. Tempo e temperatura, Merci. 25 minutos a 220 graus. 25 minutos, 200... 200 que? 220. 220 graus. Eva, mentras tanto, vamos coa pregunta de concurso. A ver, sí, imos alá. Vale. Imos alá. A pregunta de Xoanqui... Mira, vou a fazer con Xoanqui. Porque é dele. Vale, pare. Vale, vou con Xoanqui porque é dele, é o normal que falo con ele. Vale. Xoanqui. Oh, yeah. Podo fazer contigo a pregunta? A ver. Sí, queres sortear os cartos? Sorteamos, damos. Veña. Eva, imos alá. Como se chama a salsa que está fazendo o Xoanqui a Meixeiras? Para o seu prato. Chámase chutney de pera. Moi ben, aí está. Moi ben. Aí está. Moi ben. Moi ben, moi ben. Pois Eva, moitísimos parabéns. 50 euros que marchan para Narón. E xa sabes, vale, que podes vir cando queiras. Sí, quero ir. De feito, sempre chamo para ir, pero claro, nunca me collen o teléfono. E hoxe, pois por con, fin... Pois por con, fin. Conta con que te vamos chamar, vale? Vale, perfecto, moitas gracias. Un bico a ti, gracias. Vale, a ti, moitas gracias a ti tamén. Chao. Isto cheira Galicia, isto cheira que vos enterrades aquí, eh? E as faceiras tamén. En serio, no, todo. Ten característico, verdad? Ten un cheiro moi característico. Buah, Xoanqui. Non parece incluso porco, parece carne curada. Douche 4 minutos para sacarme daqui o prato da tua vida. Vou sobrado. Dame tempo tomar un viño, unha tapa por aí adiante, 4 minutos, eu sou como baloncesto, macho. Pois este é o panorama, Festo tal, un viño, un tal, un choio, veña. Mentras tanto, vou falar con Carmen da Medela, que está hoxe connosco aquí, así que un aplauso para ela, vamos co público da Volta co Prato. Aplaudilla a Carmen, que veo desde loix. Bueno, non moi loix tampouco, pero vai. Bueno, un cachinho. Un poquinho. A ver, Carmen, como estás? Estou aquí. Como estás, estou aquí? Sí. Moi ben, moi ben. Que parecen as receitas? Moi ben. Sí? Teño moi boa pinta. Ai, mira que tens ti pereiras. Teño de olopar, teño. De olopar. Tens pereiras ti para fazer estas receitas. Sí, vamos. Oh. Durante todo o ano. Temos. E despois de ver todo o que biches, hai algunha, porque claro, a de Merche dicías, non vi moito, non sei canto, pero hai algunha que digas agora, podo comela esa. Vale, saber. Tamén vos digo unha cousa. É todo palabras esta muller, eh? Hello, é todo palabras. Dámoslle un aplauso e moitas gracias por estar connosco na Volta co Prato. Chámote agora, vale, para probar. Veña, vamos con Merchi Rodal. Veña, vamos. Merchi. Creo que hai que sacar eso do forno, eh, Merchi Rodal. Veña, saca eso de aí, por favor. Sí. Bueno. Como arrecende este plató? Como arrecende este plató? Mira. Dios mío, Rafa, maravilla, pero por favor. Está unha maravilla. Un primeiro, mirade que primeiro tan bonito. Qué bonito. Tan bonito este primeiro prato que acaba de facer Merchi Rodal. Temos o menú, xa, bonito. Temos o menú. Temos o menú. E de segundo por prato, favor, que nunca deixe de facer tortas. Non, verdad. É que é a raíña. É que é a raíña das tortas. Venga, anda, vai empratar. E Xoanqui ten que apurar tamén para empratar. En cero coma xa teño. Mira, eu xa teño feito o chutney, pasaron mentre ti falabas 40 minutos, non te dixe conta. As cousas son así. A máxia televisiva. Esa é a máxia. Entón, este é o punto. 30, unhos 40 minutos estuveron, 30, 40 minutos, reducindo, corregimos. Moi ben. E agora empratamos. Eu deixo a temperar un pouquinho, colle mellor sabor, sabes? Perfecto, pois imos chamar a Carmen da Medela para que veña a probar, porque chegou o seu momento. Un aplauso para ela, Carmen. Levántate, camina cara a nós. Vente por aquí, Carmen, que chegou o momento de probar. Ai, que tensión, eh? Que tensión. Mentre eles chegan, que está aí empratando Xoanqui, imos coa pregunta de concurso. Como se chama a torta que preparou hoxe Merchi Rodal? Galet, non gilet, no, galet. Vale, como se chama a torta que preparou hoxe Merchi Rodal? Galet. 664-483-419. Vaya espectáculo de receitas que temos hoxe no programa. Fixádevos o chutney con faceiras de porco que fixo Xoanqui. Va, que maravilla. Ponte por aquí. Por aquí. No, ti estás ben aquí, solamente me riña a mí. Carmen, cando queires, podes empezar a probar, porque chegou o teu gran momento. Aí está. Aí está Carmen xa probando.
as faceiras... Eso, eso. As faceiras de Xoán. Cosas xuntas. Vamos repartir cartiños. Imos a Santiago. Natalia, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Veña, por 50 euriños, como se chama a torta que preparou hoxe Merchi? Galet. 50 euros que marchan para Santiago, para Natalia. Sí. Muy ben. Un bico moi grande, Natalia. Chao. Chao, guiño. Chao, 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 chao. Bueno, Carmen, estamos facendo que probes na llama, eh? Na llama. Xabeixo. Un prazer ter estes dous auténticos artistas da cociña hoxe aquí connosco, eh? Tanto Xoán que Mixeiras como Merchi Rodal, vaya dous pratos fixeron, pero agora chegou o momento de Carmen da Medela. Mi mar, tan buenísimo, xos dous. Aquí hai que escoller. Foi a frase máis elaborada que dixo. Mi mar, estamos dous buenísimos. Vamos alá, Carmen, dame a má, banda, Xoanqui. Ai, mi mar. Xa non sabe que iba a hacer. Carmen, Carmen, despois de probar os dous, quen gañou as dous comprados o día? Vamos dar ¿Eh? Por la tarde. Ah, bueno, yo no me dije nada más. ¡Merchi Rodal! ¡No me dije acabar!